Si as mulleres foron sempre a mariscar, sempre, de toda a vida. Foi a máquina de escribir que meus pais me puxeron diante de min para traballar, para aprender a ler e a escribir. Non había botas, iban descalciñas, cunha sachiña e viñan molladiñas para casa, porque antes ibas a mariscar de outubro a febreiro. E de febreiro hasta setiembre ibas a comprar á tienda sin diñeiro. Cando empezabas no mes de outubro, o primer mes o que ganabas, iba todo para a tienda, para pagar o que debías na tienda. Íbase de nena coas nais, coas tías, con quen te levara. Mentre nos íbamos á Ribeira, os 7 anos xa fun para a Ribeira. Os dedos a coller ameixas, para a difunta de miña nai a vender a Pontevedra. A andar desde Placeres coa cistiña na cabeza a vender a Pontevedra. E diso vivimos da Ribeira. E depois as mulleres que iban a mariscar na veda e as pescaban mariscando, pois levábanas pa Chilona. Pois viña o guardapesca e collíanas e levábanas pa cárcel, de exemplo para as demais. Daquela cargábanse chalanas de birbiricho, cameóns de birbiricho, da meixa babosa, da meixa fina, e de toda, non sendo japónica que non había, que non sei de onde bebe esta novedade agora da japónica. Cando entrou a Xunta, empezamos a traballar 7 días ao mes. Pero neses 7 días, eu ganaba máis que ganaba o meu mamar, a Gran Sur. Do que empeorou o marisqueo. Non sabemos o porqué. É que nas paga todas a mariscadora que é que ten que pasar fame, porque outro puesto de traballo non hai. E se a Xunta botara un pouquiño máis de man a sembrar, pois había moitos puestos de traballo, moitos. Porque a ría, tanto esta como todas as rías que temos en Galicia, son unha maravilla, e son un criadeiro natural. É moi vicioso ir ao mar, sí. Engancha moito entre o ambiente, mas poñerte a coller, é moi vicioso coller as ameixas. Ai, Marciño de Dios, así cousas como estou, de vamos.